Vos vedes un hotel. Pero para nós é moito máis ca iso. Para nós é o comezo de todo. Ás 4 da tarde do 25 de xullo de 1950 comezaban a chegar galeguistas de diferentes partes do país. Estaba a piques de comezar a Xunta Xeral Constituínte da Editorial Galaxia. Soñaran xa antes con este momento os nosos tres fundadores. O estratega ideolóxico Ramón Piñeiro. O brazo executor Francisco Fernández del Riego. E o debuxante, abogado e soñador Xaime Isla. A resistencia galeguista alí reunida acorda un programa de acción cultural e política. Será unha sociedade mercantil anónima que lles permitirá reunirse e sortear a represión da ditadura. Hai outra decisión unánime. Ramón Otero Pedraio convértese no noso primeiro presidente. El representa o vínculo coa xeración Nós. Se eu tivera o espírito abondo, forte, rexo e creador para poder apañar as miles de roseiras desfolladas da nosa peregrinaxe, sabemos dos atrancos que teremos que vencer, conscientes do camiño por facer e de que para percorrelo haberá que correr riscos. Falamos entón desa acto fundacional de por qué e como nace a Editorial Galaxia. A Editorial Galaxia nace ante a constatación que ten o grupo de galeguistas do interior que intentara reconstruir o Partido Galeguista da clandestinidade, ante a constatación de que non era posible desenvolver unha tarefa directamente política, é dicir, non era posible reconstruir o Partido Galeguista como un organismo activo. Galaxia nace nun momento moi complicado da dictadura, en o que claramente se ve que a dictadura vai para rato, como un proxecto de resistencia cultural. Diría que case como o único proxecto posible que o galeguismo do interior supervivinte atopa para facer fronte á censura, á dictadura, os anos escuros que se prevén. Galaxia foi a creación dunha ferramenta para abordar, baixo a bota do franquismo inda ben duro dos anos 50, unha estrategia de política cultural da nación galega. Eso foi Galaxia. Vanse implicar nesta empresa cultural, pero tamén entendida como de activismo cultural. Ramón Piñeiro, Francisco Fernández del Riego, Xaime Isla Couto, moitísimos das personalidades clave que seguían a loitar por manter acesa a cultura galega. A Editorial Galaxia é unha proeza intelectual nun contexto adverso e nun ermo cultural
pavoroso como poucas veces se ten dado unha proeza como esta na historia cultural de Europa. Galaxia existe gracias a un Xaimilla que ten moitas ideas, é un xenerador de ideas moi creativo, un Piñeiro que é o home que ten as relacións, arrecada orixinais e un pouco director de publicacións, e Paco del Río, que é realmente o operario, é o obreiro, é o que está a pé de obra constantemente. O paso seguinte foi a construción, a creación dunha sociedade anónima. Esa sociedade anónima permitía ter unha actividade pública, pero amparados por lo que a lei de sociedades anónimas, que permitía reunirse as mesmas persoas que formaban parte do comité executivo do Partido Galeguista na clandestinidade, eran as persoas que formaban parte do Consello de Administración de Galaxia. Para eles, digamos, ese xeito de protección ou de protexerse, debemos pensar que todos os membros do primeiro órgano de goberno de Galaxia, o sea, o Consello de Administración, todos tiñan sido sancionados dun xeito ou doutro pola dictadura, polo franquismo. Entón, Galaxia comeza sendo unha ferramenta moi ben pensada, pero que naquel momento comprendedes que as posibilidades de que a edición de obras literarias, sobre todo, en galego, pois tivese unha difusión moi curta, moi pequena. Era un grupo de xente que realmente dedicaba gratuitamente todos os esforzos a facer de todo, incluso pois de atar os libros para levarlos ás librerías, conseguir que a librería che puxese ali, aínda que fose en depósito, etcétera, etcétera. Se eles o que pretenden é manter acesa unha luz da cultura galega, o feito de que lle a denominen Galaxia é revelador da ambición, no fondo, do que pretenden facer. O que eles pretendían era aglutinar a todas esas persoas que aínda estaban e xuntalas, e ese era un obxectivo que dende logo conseguiron a través das suscripcións, das accións, de incorporalos ao proxecto. A idea inicial das persoas que poñen en marcha a Galaxia, hai unha moi importante que é a aposta por conseguir a dignificación do galego como unha lingua de cultura, e diría máis, unha lingua de alta cultura, para combater o que o réxime aceptaba do uso do galego como unha lingua de folclore, para contar chistes e para as galegadas, digamos. Nos primeiros anos, quizáis o máis importante, non fose exactamente a literatura, sino que fose un pouco, había un ideario moi claro detrás e había que facelo público. Nacemos con ganas de construir un altofalante propio e demostrar que o galego tamén é válido para a filosofía e para as ciencias. Que a nosa lingua é apta para a alta cultura. Ese altofalante será unha revista. Mais como editar unha revista en galego de pensamento en 1950, en pleno franquismo? Non podíamos publicar unha revista de cultura en galego, mais se é unha publicación monográfica. Seguimos adiante. Puñémoslle nome Colección Grial e lanzámos o primeiro número no mes de abril de 1951. Iniciamos o camiño da nosa aposta cultural pola reconstrución do país. A Colección Grial foi a maneira que eles atoparon para tentar burlar a censura e poñer en marcha unha revista que a eles lle parecía algo fundamental naquele momento na cultura galega. Teñen a plena conciencia da necesidade dunha publicación periódica que traballe pola construción da identidade galega. Que pasa? Que o contexto da época non o permitía. Directamente as publicacións periódicas estaban prohibidas. E o que fixeron foi buscar as fendas que o farecían posible.
Presentalos como monográficos, no fondo foi un subterfuxio para poder evitar esa censura. E o primeiro número de Presencia de Galicia pois vaise facer na casa de Francisco Fernández del Riego, en Vigo, de maneira moi precaria, pero que se vai abrir cun texto fundamental de Ramón Piñeiro, que é o do significado metafísico da saudade, que xa vai incomodar de primeiras o réxime. Son textos que teñen un perfil intelectual inesperado para a xente, porque a xente esperaba que esta nova editorial galega pois ofrecera relatos de temática rural, literatura de tipo folclórico, en canto á poesía lírica máis ou menos lacrimóxena. Iso era o esperable, porque era o que se esperaba daquela en pleno franquismo dunha literatura escrita nunha lingua B, nunha lingua subalterna. Primeiro atopamos que o nome Galicia está prácticamente en todos eles, e desde logo a presencia de Galicia de modo evidente, non? Pero conectan tamén pois coa presenza de Curros e Dona Emilia, por exemplo, ou conectan coas preocupacións pola economía de Galicia. Responden plenamente con esa dimensión de monográfico que lle teñen que dar o desexo de facer novamente presente na sociedade a cultura galega e a idea dunha identidade galega. Que a censura parva tampouco era, non? Entón mantiveron esa ficción de que era unha colección de números, o sea, de textos independentes, e duroulles pouco a festa porque axiña a censura se decatou da argadela, prohibiu a colección e ademais prohibiu, claro, xa a revista aí quedou de alguma maneira impedida de sair ao espazo público por máis dunha década. En Madrid tan pronto repararon en que o que estaban era metendo pola parte de atrás unha revista de cultura, unha revista de ensayo, pois inmediatamente a reacción foi moi virulenta do réximen, encabezada polo que era o director general de prensa do réximen, un jonsista, o sea, da ala máis radical da falanxe, que era Juan Aparicio. E entonces foi a prohibición dos cadernos Grial no ano 53. Un dos máis belixerantes era Aparicio, don Juan Aparicio, que foi o que finalmente o decretou que non podían seguir, porque era imposible que cualquier mente galega pudese comprender a Heidegger en galego, que tiña que ser en alemán ou en español. De modo que, sí, a idea era ter unha editorial, pero ter tamén unhas plataformas de pensamento e de debate sobre a realidade cultural. Non política, porque non se podía, pero sí cultural. E a isto responderon os cuadernos de Grial, que despois, de outro modo, foron autorizados no ano 63. Así que tardou máis de 10 anos en poder ser recuperada, xa en forma de revista regular e periódica, aquela idea de Grial. Cada día ás 9 da mañá,
abren as portas da Fundación Penzol. Este fondo bibliográfico e documental da nosa cultura crearon os homes de Galaxia no que chamamos o Ano Prodigioso, en 1963. Xusto nese 1963 celebras o primeiro Día das Letras Galegas. E, por fin, conseguimos pôr en marcha a revista Grial. A nosa tradición poética e musical pon himno ás loitas sociais deste momento. Son tempos que soan a canción de autoría. Somos nós quen sacamos os primeiros discos da canción galega co selo de Edixa. Os arrozales ficaron cubertos de homes a loitar, a loitar, a loitar. En Galaxia temos que poñer ben a orella e os pés no presente. Sabemos que compre construir pontes coa mocidade que está a protagonizar un movemento contracultural. De pisadas estranxeiras a loitar, a loitar. Para ela, creamos a colección Illa Nova, onde publicamos A orella no buraco, Percival e outras historias, ou Do Sulco. Estar aquí, entre os máis de 50.000 libros que alberga a Fundación Penzol, é sentir xusto iso. A forza que teñen en nós determinados momentos da nosa historia, como foi aquel, o da nosa reconstrución cultural. Os anos 60 son anos de moita fervenza político-cultural. Os anos 60 son tamén a época dos cantautores. Os Voces Ceibes, por exemplo. Os Voces Ceibes é un fenómeno dos 60 moi vencellado a ese momento político de fervura, de paixón, que nos comprometeu a todos. Culturalmente están dominados por chegada, en fin, a plaza pública de xeracións novas que non fixeran a guerra, que tiñen outro tipo de aspiracións, utopías, etc., e que tamén estaban máis concienciadas xa sobre o feito da identidade galega. Dende a perspectiva de Galaxia, empeza a publicarse de xeito constante a revista Grial, a partir de 1963. Ese é un dato moi importante. Liberalízase un pouco o réxime, a ditadura, e abre a posibilidade de publicar sin aquel control férreo da censura. Grial, por fin, consegue facerse realidade a comezos da década dos 60, nun momento en que as cousas están empezando a mudar algo. A revista Grial quizáis é a culminación ou a guinda dunha empeña. Tiñan tanta ansia de facela que ao final que a fixeron. No ano 63, aí nace Grial e termata a día de hoxe. Tuvo un executor desde o punto de vista diario moi importante, que foi Del Riego, un diseñador máis intelectual que foi Piñeiro, con unha aportación, neste caso menos, porque estuvo centrado na revista de Economía de Galicia, que foi Illa Couto, é dicir, que esta troika seguiu funcionando nos anos 60. O gran salto tamén que pega a Galaxia, porque efectivamente empeza a ser sistemáticamente unha revista onde se publican ensaios en xeral, de moi boa calidad e algún extraordinarios. E onde está, ao mesmo tempo, dáse noticia de todo o que está saindo no mundo da escrita, e incluso non só en Galicia, senón fora de Galicia. A xente que estaba en Grial, o equipo de Grial, estaba moi atento a todo o que pasaba
neste mesmo marco cronolóxico en todo o mundo a nivel literario e que realmente estaba moi en contacto coas vanguardas e xa non é só estar en contacto, senón a través de traducción achegalo a Galicia, non? A propia revista Grial defínese como unha revista galega de cultura, non como unha revista de cultura galega. Pero a proba da apertura de Galaxia é que algúns artigos de outros autores, neste caso os que mellor coñezo, que son os meus, admitíanos incluso sabendo que eran moi problemáticos para a consulta voluntaria previa, que era como se chamaba neste momento histórico a censura. A revista Grial a conciben tamén con obxectivos de incorporar o discurso cultural galego novas xeracións, que aí terían capacidade para un medio para expresarse en ámbitos, digamos, intelectuales variados, desde a historia, a lingüística, a literatura. Cunha vocación de o idioma galego é un idioma para estar no mundo e para dialogar ca contemporaneidade. Mais como era esa contemporaneidade dos anos 60? É a época que viste minisaia e pantalón con forma de campa. É o tempo do auxe dun novo activismo político e social arredor da universidade e con mobilizacións estudiantís como a do 68. Esa é a nosa mocidade, a que vai modernizar a literatura galega, rompendo as estruturas tradicionais da novela, creando discurso desde as cidades, falando como ben podían daquilo do que aínda non se podía falar. E para ese momento tamén tivemos que prepararnos. A nova narrativa galega, que aparece xa a finais dos 50, non? Contra a segunda mitade da década dos 50, eu diría que é o primeiro movimento de carácter xeracional da literatura galega de posguerra, con todo o que isto significa. É realmente un movimento de renovación literaria radical. Hai figuras importantes, por exemplo, Ferrín, por exemplo, Franco Grande, María Xosé Queizán, en fin, todos son máis ou menos dunha mesma quinta, dunha mesma xeración. Había ademais un pouco o desexo, a conciencia de apostar por campos novos, como pode ser a urbanización, conquistar eses espazos, romper un pouco coa tradición máis ruralizante que tivera a narrativa galega. Coido que Galaxia amosa nese momento unha visión bastante moderna. E un dos primeiros proxectos de Galaxia máis na posguerra será poñer en marcha a colección Illa Nova, que está destinada a iso, a acoller novos valores. Xaime Isla vai sufragar a colección e vai poñer o seu nome, o seu apelido e o da súa muller, que era Cristina Novoa, e el Xaime Isla e a colección Illa Nova. Foi unha especie de ágora onde se nos recibiu os que andábamos esparexidos por aí, que ainda máis non tiñamos contacto entre nós, non nos coñecíamos, pero que xa estábamos no rebulir dun querer facer algo distinto en galego. Era un espazo para que os novos tivesen onde publicar en galego. Xente nova que escribise mostrando o que se sabía, pero do que non se podía falar. E a verdade é que eu creo que dos proxectos máis importantes que fixeron e dos que eles tamén son moi conscientes, non? Logrouse unha parte do obxectivo de que novas xeracións máis competentes, formadas, lidas, que se incorporaron plenamente ao sistema literario galego.
Sí, porque ademais temos que preguntarlle o tema da saída dos seguintes números. Claro, sí, porque... Perdón, estamos falando cunha autora. Bueno, mira, e nos falando de ti. Bueno, mira, vamos a ver, é que estábamos pensando, non, que xa temos acordado a presentación da colección Salnés. A cociña de Álvaro Cunqueiro, cando sairía? Esto estaría para finais, creo que finais de marzo. Sí? As palabras sempre foron unha parte fundamental de Galaxia e prestámoslle unha especial atención. Mais o traballo editorial é moito máis ca iso. É preciso afinar a organización e sintonizar ben coa modernidade. Iso comeza con Carlos Casares. El xa era un autor de sona. Mantiña unha complicidade intelectual con Ramón Piñeiro e asumía como propios os nosos principios. Casares asuma a dirección de Galaxia en 1985. Tan só ten 44 anos. Son tempos nos que se vota así o Estatuto de Autonomía. Tempos de democracia e da chegada do galego ao ensino. Uns retos que se converten en accións co liderado de Carlos Casares, que presta un especial cuidado á literatura infantil. Con el créase a emblemática colección Árbore. Para que as nenas e nenos teñan contos en galego. Casares será o primeiro en responder á gran pregunta: como debemos pasar da resistencia cultural á profesionalización e sen perder a esencia de Galaxia? Toma a primeira. Carlos Casares abre unha época nova en Galaxia, non? E é como unha ventá que se abre o aire novo ás novas xeracións, non? De repente, os que foran os maiores, non? Pois deixan un posto de altísima responsabilidade na editorial a Carlos Casares, que efectivamente vai entrar con novas ideas e con novos proxectos que algúns chegaron para quedarse, non? Que significa Casares para Galaxia? Bueno, pois desde o punto de vista, bueno, primeiro que unha persona moi próxima a Ramón Piñeiro e, por tanto, que asume completamente interioriza o discurso galaxiano. Casares conecta con Piñeiro cando ven estudar a Santiago, a universidade. Hai que saber que nese momento inician os estudos de filoloxía na universidade, que non existían en Santiago. Casares é dos primeiros que pode facer a carreira de filoloxía en Santiago. Entón, en Santiago estaba como faro do estudantado galeguista, estaba Ramón Piñeiro, que se dedicaba de maneira, digamos, case profesional, non? Monográfica, ao contacto coa mocidade universitaria, con ese esforzo que facía Galaxia de intentar transmitir a existencia dunha cultura galega. De algún modo, el como confidente moi estable de Ramón Piñeiro, pois puido desenvolver ese traballo de recoller toda a tradición herdada e transformala noutra cousa. E creo que nese papel el foi moi importante, Carlos Casares. Carlos Casares aí o que ten o desafío de situar Galaxia de unha editorial de resistencia a unha editorial máis competitiva, máis de mercado, non? A editorial necesitaba afrontar a transformación da propia sociedade e a aparición de novos mercados tamén para o libro galego e para as industrias da cultura en xeral, non? Aparecen novas editoras que tamén se obrigan a responder a esa competencia e entonces ese é o momento en que Galaxia dá ese salto cuantitativo e cualitativo. Galaxia non só se moderniza en cuanto a, digamos, o sistema literario, como tamén vai mudando no país o sistema literario e un maior número de escritores e escritoras,
tamén é certo que Galaxia pasa unha nova organización no sistema burocrático, e vai cos tempos, é a primeira vez que se mecaniza, que entra a computación en Galaxia, que verdadeiramente temos un coñecemento máis profundo do que é o mercado. Porque foi un momento de tránsito tamén entre a situación previa de Galaxia durante a ditadura, durante a transición, como unha empresa basicamente de resistencia cultural, a unha situación que se abre logo coa oficialización do galego na autonomía, con as condicións da democracia, de preparar a Galaxia como unha editora moderna capaz de competir nun mercado, un mercado que se estaba creando. E aí se inicia unha transformación da propia empresa, unha ampliación, entonces se profesionaliza, pasa da resistencia á profesionalización. Collemos o tren da modernización cultural. Carlos Casares aviva os motores da profesionalización na produción literaria. Sacamos máis libros ca nunca e creamos novas coleccións. E hai unha que ten especial importancia para nós. É a colección Árbore de literatura infantil dirixida por María Victoria Moreno, Antonio García Teijeiro e David Otero. Nela escriben autores como Paco Martín, Fina Casal de Rei e o propio Carlos Casares. O obxectivo, que a cativada galega puidese medrar con personaxes e historias que falasen na nosa lingua. É moi interesante a súa dedicación á literatura infantil e xuvenil. Cando el é director de Galaxia vai prestar moita atención. Nesta época pois nacen as coleccións Árbore, por exemplo, e tamén é o artífice da creación de Costa Oeste, esa colección xa para público xuvenil, para esas novelas de fronteira que xa ao mellor non tiñan tanta cabida en Árbore, non? Eu coido que os proxectos fundacionais no ámbito da literatura infantil e xuvenil de Galaxia, que son a colección Árbore, e que son as complicidades editoriais que eles crean con editoriais parellas, con proxectos editoriais semellantes de Euskadi e de Cataluña para fomentar as traduccións dunha outra lingua e demais, coido que responden a esta análise, non? É dicir, a nova Galicia, a nova Cataluña, a nova Euskadi da posdictadura van necesitar textos para esa infancia que vai poder medrar nun contexto diferente. El tiña moita... Gustáballe moito a literatura infantil, pero tamén como creador. De feito, antes xa de ser director de Galaxia, incluso de nin siquiera pensar el que pudese ser director de Galaxia, publica dous libros que son dous libros e unha traducción que son fundamentales na historia da literatura infantil en Galicia, que son A Galiña Azul, As laranxas máis laranxas de todas as laranxas, e depois a traducción do Principiño, que foi un bombazo editorial, por decirlo así, un bestseller. Estaba sempre mirando o que se facía fora de Galicia para traelo ao galego e tamén buscando autores e autoras coas que os nosos pequenos e pequenas pois disfruten da literatura. El intentou manter o proxecto cultural de Galaxia como tal, sempre baseado na idea de que Galaxia é unha empresa que non distribúe beneficios, por tanto, todo o que tivese como beneficio da venda de libros podía reinvestirse en producir máis libros, non? E en producir libros que non tiñan saída comercial. Carlos é o gran motor de modernización de Galaxia. Novos diseños, novas coleccións, novas estrategias para chegar aos lectores a través da comercial. Tivo esa virtud de ser unha especie de pasarela por onde a herdanza pasou cara ao futuro. E creo que, se vivira máis tempo, non sei como sería, non? Pero claro, feito con 60 anos de vida, non estuvo nada mal, non?
Ramón Otero Pedraio, o noso primeiro presidente, viviu aquí, na Casa Grande de Cima de Vila. Hoxe é un museo e un emblema cultural para nós. Resulta importante saber de onde vimos para ter claro cara onde camiñamos. Este é o noso desafío dos anos 2000. Se no abrente deste día poidéramos voar sobor da nosa terra, abrangueríamos o portento dunha mañán única. O novo milenio trae mudanzas tecnolóxicas que debemos combinar cos nosos valores. Hola, buenos días. A primeira revolución é de formato. Chega o libro CD e estoupa o boom da canción e literatura infantil. Nace a colección Son Árbore, un éxito de vendas en Galaxia. As transformacións sociais achegan novas temáticas. Nace a colección Feminismos. Camiñamos facendo fronte aos desafíos, tendo presentes aos nosos fundadores e o seu traballo de crear por vir. Asumo a dirección de Galaxia, veñeme buscar cando morre Carlos Casares. Non pude negarme. Por qué? Pois porque a miña relación con Galaxia ven dende o meu primeiro libro, ven dende as miñas primeiras lecturas en galego. Con Víctor, efectivamente, se abren tamén novos, hai que dar resposta a novos retos, porque a sociedade vai cambiando e as industrias culturais, as editoras, pois teñen que ir acompasándose. Por exemplo, na miña época nos metimos nas aventuras como, por exemplo, na produción cinematográfica da Esmorga de Eduardo Blanco Amor, que foi un produtor executivo dese proxecto, é dicir, novas coleccións pensando en cantantes para públicos novos, é dicir, todas esas coleccións novas, o mundo do xornalismo, por exemplo, que a mí sempre me interesou moito darlle cancha de incorporar temas da actualidade ao plan editorial, as estrategias de comunicación, as estrategias de diseño dos libros. Non se pode vivir só do libro. Dicir, de que o libro é un produto máis, pero dentro dun concepto de cultura novo, no que cobran peso outros soportes, e eses soportes poden ser pois, todo o que ten que ver coas novas tecnoloxías, máis efémero ou menos efémero, esa é outra análise. Hai un cambio de paradigma en todo o mundo editorial que se foi acentuando hasta a actualidade, evidentemente, pero supón unha chegada de novos formatos, de novas temáticas, novos xéneros, e realmente o mundo editorial supón unha gran mudanza. O primeiro que se incorpora é a música. Se empeza a publicar unha colección que son Árbore, que son libros CDs. Naquel momento todavía temos soporte físico, surden os nomes como Magín Blanco, Mama Cabra, María Fumasa. A rapazada tiña eses libros na casa como un tesouro, e non só a rapazada como tamén a familia, non? Poñía ese DVD, era algo que se facía moi pois en familia, non? Levaban o CD nas viaxes. Nós aínda sentimos moita emoción porque xa os rapaces que escoitaban María Fumasa daquela medraron, pero xa chegan como xente nova que vai escoitando eses traballos que son unha especie de clásicos xa da música galega, como a Formiguiña, como Lúa, cancións que nos emociona moito cantar e que pensamos que toda a cultura ten que ter esas cancións. A colección Son Árbore durante anos foi ademais éxito en Galaxia, é dicir, a que vendía máis libros. Foi unha colección de enorme éxito que soubo ver ben a necesidade que tiñan as familias que crían os seus fillos en galego, pois deste tipo de recursos nun momento onde o audiovisual, neste caso o audio, era fundamental. Se lles preguntas á rapazada que está agora no instituto, se lles preguntas por dixes que traigan a clase un obxeto, un libro ou algo que teña que ver coa cultura galega que sexa importante para eles,
para eles cando eran nenos, non algo que os marcase de alguna forma, pois é frecuente que veñan cos discos de María Fumasa ou que veñan con algún libro xa de literatura infantil, unha traducción ao galego de Harry Potter, que hoxe son difíciles de conseguir, xa é un libro casi cotizado, pois andan por aí circulando entre as mans dos máis novos, e non deixa de ser mérito dunha editorial que naceu en 1950 formalmente. E agora, visto dende a distancia, cos meus 15 ou 16 anos ao fronte da editorial, diría que eu fun, en certa medida, intentei enriquecer e continuar un espírito que compartíamos, que é esa de construir unha industria cultural moderna. Eu creo que só dende esta perspectiva de pensar que unha editorial é un centro de creación, de difusión, de estímulo para os creadores, se pode entender unha editorial moderna. Da revolución do libro CD, saltamos á banda deseñada, aos audiolibros e á lectura fácil. Continúan os anos 2000 e segue a medrar a nosa aposta pola empresa cultural. Impulsamos Merlín Comunicación, que hoxe lidera María Pereira. Merlín sérvenos para sacar as palabras dos libros á rúa con exposicións e produtos multimedia. A dirección muda de mans. Víctor Freixanes pasa o temón a Francisco Castro a finais de 2016. Con el, ábrense coleccións como a de feminismos onde escriben intelectuais como Carme Adán ou María Xosé Porteiro. O legado pasa en 2023 ás mans de Xosé Manuel Soutullo. El, o noso actual director, leva case toda a vida traballando a prol de Galaxia. É que dentro da nosa galaxia viven centos de constelacións. Esa rede fainos fortes fronte aos retos que temos por diante, como editora e como país. A editorial, como foi desde os seus inicios desde 1950, ten que estar ollando cara ao futuro. Coa de leiva que hai na nosa lingua nestes intres e a pouca incorporación de novos lectores ou de novos rapaces e rapazas galegofalantes, pois a editorial tamén ten que poñer o foco naqueles xéneros ou naqueles lugares que os rapaces están para tratar de levarlles o galego. A min preocupame moito a realidade da lingua galega, moito, e naturalmente Galaxia é unha editora que nace vencellada ao compromiso histórico co seu idioma. Entón vai depender moito da propia sociedade, pero tamén vai depender moito da capacidade que teña de adaptarse a novas realidades como son as novas tecnoloxías da comunicación. É que a carreira tecnolóxica é unha carreira sen fin, non? Paréceme que a innovación sempre ven da sociedade e as empresas culturais van un pouco como detrás, intentando adaptar eses novos formatos que a sociedade vai creando a esas estructuras e a eses modelos máis ou menos asentados e máis ou menos convencionais. Despois hai desafíos que son máis compartidos con todo o que é o mundo da produción de letra impresa en papel, non? A editorial de letra impresa en papel. E é os novos hábitos de lectura, o que, como a xente nova, está moito máis nun mundo de lecturas moito máis rápidas, de textos máis curtos, en pantalla, etc. E aí tamén está o problema de como rentabilizar económicamente a produción en digital. Coido que a editorial, ou eso que poderíamos chamar o proxecto Galaxia, o gran desafío que ten por diante é o xeracional. Ser quen de sintonizar coas novas xeracións como público de consumo dos seus produtos, pero tamén Galaxia necesita incorporar os seus ámbitos de xestión, de complicidade e demais, é dicir, a súa rede á mocidade. Decir, o que vai ser a Galicia do futuro, porque é o que lle dá sentido ao proxecto. Os obxectivos que nos marcamos hai un ano é, na medida posible, abrir o círculo de, digamos, de influencia, o círculo de Galaxia o máis posible. Unha das fórmulas é tamén incorporar editores
externos que poidan facerse cargo de algunhas liñas editoriais. Obviamente ten que ser xente nova. Agora mesmo se están dando moitos discursos, sobre todo no que me atinxe a min a nivel poético, que se cadra, como aínda son como moi emerxentes, aínda non están recollidos, sobre todo a nivel físico, non? En poemario, e que hai que seguir atendendo. E a dicir hai que empezar a atender, non, hai que seguir atendendo a como evolucionan e acompañar eses discursos nese proceso, non? Se agora publicamos moitas escritoras novas, o lóxico tamén é que pouco a pouco, ou máis ben máis rápido que tarde, pero que vayamos entrando nos órganos de toma de decisións, que tamén fagamos parte do sistema literario non só escribindo. Pensade que nestes momentos Galicia ten unha capacidade de creación inmensa, é dicir, está recoñecida polo mundo adiante, no mundo da literatura, no mundo da música, no mundo das artes escénicas, pero faltanos unha infraestructura de industria cultural que inclúe tamén a difusión, que inclúe o marketing, que inclúe a estar presentes no mundo, que inclúe redes de relación, que todo iso o poña no mercado global. E ese é o gran desafío, entre outras, tamén para a Editorial Galaxia. Eu estou convencido que Galaxia dará resposta e se adaptará a eso, como fixo durante 75 anos, porque a sociedade galega de 2025 non se parece nada a de 1950, pero nos estamos aínda aí. O sentido de Galaxia é que non é unha empresa cultural máis, non é algo que faga libros como podería facer outra cousa, senón que ten unha responsabilidade de fidelidade ao legado de moitas persoas que traballaron e que traballamos xenerosamente porque é un punto central da nosa cultura. A frase que eu diría, non só con respecto aos 75 anos de Galaxia, estos próximos 75 anos de Galaxia, sino que eu creo que é como un fío conductor que atravesa toda a historia de Galaxia e que se proxectará ao futuro, é crear por vir. Unha idea de futuro do país con un alicerce sólido no pasado, pero sempre con unha proxección cara adiante. 75 anos despois, celebramos que seguimos en pé, creando cultura cos valores que nos viron nacer, co legado do compromiso pola lingua de Galicia. Creando por vir cos pés nos nosos tempos. É verdade que ningún ano da nosa historia foi doado, mais todos foron importantes para cumprir os obxectivos que se fixaron en 1950. Traballar arreo pola lingua e a cultura galegas.